Nestes momentos hai 3 incendios activos en Galicia, en Pantón, na Fonsagrada e en Lobios, en plena serra do Xurés, pero con evolución favorable. Nas últimas horas non se produciron nin desaloxos nin confinamentos. Ademais, o incendio do Bolo quedou extinguido tras queimar máis de 270 hectáreas. Rescatados, sans e salvos os 11 tripulantes dun pesqueiro francés que sufriu unha vía de auga fronte á costa da Coruña. É un pesqueiro francés, pero con donos de Ribeira. 3 dos mariñeiros son galegos e o resto indonesios. Pouco despois das 4 da mañá, o Elimer localizounos e rescatounos. As tropas mouriscas asaltaron o castelo da Saínza, protexido polo exército cristián. Un ano máis, centos de persoas vestíronse de época para recrear un combate que ten séculos de historia. Neste telexornal veremos quen ten agora o control en Rairiz de Beira. Saúdos, que tal? Boas tardes. O incendio de Pantón é o máis grande arestora activo. Esta noite foi máis tranquila e non fixo falta nin confinar nin evacuar ningunha poboación, aínda que continúa a vixilancia coa situación 2 como medida preventiva. Imos ata ali en directo con Alejandro Álvarez. Sí, pois situación moito máis tranquila aquí nesta provincia de Lugo, con eses 2 incendios activos que evolucionan favorablemente. Por unha banda temos o incendio que afecta a este concello de Pantón, tamén ao concello veciño de Sober, con esas 2.000 hectáreas queimadas. Tamén segue decretada a situación 2 por prevención e tamén a vixiancia sobre algúns núcleos de poboación. A principal hipótese que se baralla agora mesmo é que este incendio estivo orixinado nunha chispa dun tren de mercadorías. O outro incendio desta provincia de Lugo, da Fonsagrada, segundo nos comentan, vai en vías de estabilizarse con 30 hectáreas queimadas. Boas novas tamén dende a provincia de Ourense. Ali o incendio que afectaba ao concello do Bolo quedou extinguido esta madrugada contra a 1:30 con 273 hectáreas queimadas. E esta mañá tiñamos que dar conta tamén do outro incendio que permanece nestes momentos activo, que afecta ao concello de Lobios, a serra do Xurés, cunha hectárea calcinada. Os equipos de extinción de lumes continúan traballando sen descanso para sufocar o incendio que afecta a Pantón e Sober e que obrigou a desaloxar varias aldeas. Os veciños aínda non se dan recuperado do susto de ver as lapas tan preto das súas casas. Enrique temeu pola súa vida. Con moita angustia contanos como viviu eses momentos de ver o lume a carón del. Moi mal. Ainda andamos medios agotados e pasámoslo moi mal, quedamos rodeados nunha casa no cima do pueblo, sin a Guardia Civil, a Guardia Civil que estaba con nós, estábamos 15-20 personas máis eles, pedindo por favor que nos quitaran deli, que nos tiraran agua por arriba, porque nos bordeou en décimas de segundo, nos bordeou o fuego, eli acojonaos. Despois, eu non sei como me movo un pouco, estaba o lume pegado ao coche da Guardia Civil, quitar o coche por favor, e tal, colleron o coche e dixo un Guardia Civil, venga, temos que salir de aquí como sea. Quixamos apagarme, o mal dixo, irémonos, e señor Ramón, se nos vamos, árdenos as casas, porque a Guardia Civil estaba que nos botara, que nos marcháramos. E nesto ven outro chaval que estaba aquí axudándonos eso, e dice, non, xa non podemos salir, xa estaba bordeado. E dice, non podemos salir, e dixen, bueno, pois os coches aí para andar a fonte, e metémonos aí, e depois, claro, viño xa por a parte da tarde xa viña o fuego, mesmo aquí por trás destas casas, e xa onde nos metemos, e metémonos aquí na bodega, pero na bodega encheusenos de fume e tuvemos que salir para fora. Ocupación, como che digo, aquí ao final hai moita xente que vive do sector primario, hai explotacións de animales, porque, bueno, ahora, como vedes, pois ardeu todo, non hai alimento para elas, hai explotación de abellas e tampouco hai, os viñedos arderon todos, pois xente que pois bueno, pois que vivía deso, estamos en plena época da vendimia e arderon moitas vides, moitas cepas. 8 vivendas arrasadas e máis de 2.000 hectáreas calcinadas. Pero coa baixada das temperaturas os montes vanse humedecendo e non hai tanto lume, pero aínda está activa a situación 2 de emerxencia de xeito preventivo. O Concello de Pantón e Sober está bastante estable, pasou unha noite, foi unha noite tranquila, están a traballar pois na zona do Sil, na zona de Abarca e Pombeiro, intentando pois estabilizar ali que é o sitio máis conflictivo neste momento. Están, bueno, pois traballando nel, estivemos agora pois visitando varios dos núcleos afectados.
Este domingo xa non hai veciños confinados nin evacuados. Outro dos incendios activos está no monte de Reboira, na Fonsagrada, onde na madrugada de onte comezaron as chamas e queimaron con virulencia, ata o momento, 30 hectáreas. O lume atópase na parroquia do Trobo. Para intentar extinguilo, canto antes, na zona súmanse distintos efectivos, 11 axentes, 20 brigadistas, 12 motobombas e 3 helicópteros. Preto dese punto tamén houbo outros fogos durante o mes de agosto. E o que xa está extinguido é o incendio forestal do Bolo. O lume comezou o venres a medianoite e afectou finalmente a 273 hectáreas. Son 192 de Monterraso e 81 de Arboredo. En Lobios está o terceiro lume activo desta hora en Galicia, que empezou esta mañá e afecta a 1 hectárea do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. O traballo dos equipos antiincendios de Castela e León e a baixada das temperaturas permitiu controlar o avance do lume que ameazaba unha localidade do concello leonés de Villamarín. O incendio comezou a última hora deste venres en 7 puntos distintos, polo que non hai dúbidas sobre a súa intencionalidade. As lapas obrigaron a desaloxar os 20 veciños da localidade leonesa de Pendilla de Arbás, que xa puideron volver ás súas casas. O fogo xa está perimetrado e controlado na maior parte das súas frontes. Tamén está controlado o incendio forestal de Lanseros, na comarca zamorana da Carballeda, mentres que medios aéreos e terrestres loitan de novo contra as lapas na montaña de Valverde de la Vera, en Cáceres. Xa notarían vostedes a baixada das temperaturas tamén necesaria para axudar na extinción destes lumes e, sobre todo, unha baixada drástica con respecto a hai 48 horas. Van a ver perfectamente neste gráfico. Na meirande parte do interior de Galicia, sobre todo como dicimos nesa zona interior, a diferenza das temperaturas máximas previstas para hoxe é de 15 graus menos que as do venres. Chama atención exemplos como o de Samos ou o Porriño, deses puntos onde lles vai a costar acadar os 20 graus de máxima durante esta xornada. De feito, tamén temos outros exemplos, como en Vilamartín de Valdeorras ou na Capela, os cambios drásticos, como dicimos, baixando nas temperaturas de máis de 10 graus. E todo isto tendo en conta que mañá é cando arranca oficialmente o outono, segundo o Observatorio Astronómico Nacional, ás 8:19 da tarde. Pero xa hoxe pasamos directamente do tempo máis fresco, do verán, o máis fresco. En Ourense erguéronse roldando os 10 graus e por iso a xente que saiu á rúa fixo máis abrigada. Ceos descubertos, pero a sensación de friaxe notouse tamén na herba e nos vehículos aparcados cubertos de orballo, como poden comprobar. En Pontecesures, a néboa deixou ver pouco ás primeiras horas a carón do río Ulla e custoulle levantar. Agárdase choiva para esta xornada, uns chubascos que serán máis frecuentes na metade norte da comunidade. Rescatados, sans e salvos os 11 tripulantes dun pesqueiro francés que sufriu unha vía de auga fronte á costa da Coruña. Os donos deste pesqueiro son de Ribeira. Tamén parte da tripulación é galega. 3 son mariñeiros de aquí e o resto indonesios. O Rai I saíra onte do Barbanza. De madrugada sufriu unha vía de auga e os tripulantes abandonaron o barco e refuxiáronse nas balsas salvavidas. Salvamento Marítimo puxo en marcha a operación de rescate tras recibir o sinal de socorro do barco. Pouco despois das 4 da mañá, o Elimer localizounos e rescatounos. Os 11, en bo estado, foron trasladados ao aeroporto de Alvedro, onde os agardaban os sanitarios. O pesqueiro, de 22 metros de eslora, quedou a valga e sen ninguén a bordo. Segundo contou o patrón, que empezaron a sonar as alarmas, baixaron a máquina e se viron que había agua. E despois se quedaron sin luz, puxeron os traxes de supervivencia e levounos o helicóptero. Continúa a busca do veciño de Sada de 73 anos que está desaparecido dende o venres. Os labores de rastrexo nos que participa un amplo operativo centráronse esta mañá nas últimas coordenadas que transmitiu o seu teléfono móvil. Arredor das 10:30 da mañá retomábase en Bergondo a busca do home de 73 anos que está desaparecido desde o venres pasado. O home, que sofre principios de Alzheimer, foi visto por última vez na zona do Tarabelo, no concello de Sada, moi preto do lugar onde naceu. Os traballos de busca centráronse esta mañá nas últimas coordenadas que transmitiu o seu teléfono móvil antes de apagarse o venres ás 9 da noite, lugares cos que tivo vínculo na súa mocidade. Porque, recibiron unhas informacións acerca das localizacións do GPS do teléfono móvil que portaba e vaise revisar a zona de Santa Marta de Babío hacia a zona de Meirás, a parroquia de Leiras, porque son zonas nas que el viviu cando era rapaz. Tuvo unha residencia, tuvo un local comercial por esa zona e pénsase que o mellor pode estar preto de por aí.
A súa familia conseguiu falar por teléfono co desaparecido na tarde do venres, cando ia camiñando e se desorientou, aínda que non foi capaz de indicar con exactitude o lugar no que se atopaba. Levaba unha camiseta de raias e un pantalón vaqueiro. E no momento da desaparición ele levaba unha camiseta blanca con raias marróns, uns vaqueros, e ten baixiño, pesa uns 65-70 kilos aproximadamente. Na busca participan voluntarios, efectivos da Policía Local e de Protección Civil de Bergondo e axentes da Garda Civil de Sada, Oleiros e Cambre, apoiados por cans de rastrexo do corpo. Un novo tiroteo nos Estados Unidos deixa unha persoa morta e varios feridos. Sucedeu nun club de campo do estado de New Hampshire durante un evento social. Inicialmente informouse de 2 posibles sospeitosos. Se ben, tras a revisión das imaxes do lugar, determinouse que hai un único agresor, que xa foi detido. Algunhas das persoas presentes sufriron feridas por arma de fogo, mentres que outras resultaron lesionadas ao tentar fuxir ou no caos posterior ao ataque. A toda agora non se fixo público o número exacto de feridos, nin o estado de gravidade dos mesmos. Agora investígase o motivo deste ataque. En Phoenix, a cidade principal de Arizona, blíndase para acoller o memorial por Charlie Kirk, que se vai celebrar este domingo. Espérase que asistan unhas 100.000 persoas. Algunhas delas levan toda a noite esperando as portas do State Farm Stadium, onde se vai oficiar a cerimonia baixo o lema "Construindo un legado lembrando a Charlie Kirk". Está previsto que asistan o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e o vicepresidente J.D. Vance. Hai un ano, o Tribunal da Xustiza da Unión Europea declaraba que as cláusulas de prioridade de Booking infrinxían a legislación en materia de competencia. A sentenza impulsou unha acción conxunta dos hotéis europeos contra a plataforma de reservas que en España xestiona un despacho de abogados galego. Máis de 900 empresas do territorio nacional xa se sumaron á reclamación. Por contrato, as prazas de aloxamento que comercializaba Booking non podían ofertarse a un prezo inferior noutras axencias en liña, nin tampouco de forma directa a través da recepción ou da web dos propios hotéis. A plataforma estadounidense, que en 2024 controlaba máis do 70% das reservas por internet, manexaba os prezos, o que limitaba a autonomía dos aloxamentos para fixar tarifas competitivas. De facto, que facía Booking que había un control dos precios dos hotéis. Se isto lle sumamos que había unha comisión que era moi alta porque ten unha cuota de mercado moi elevada, na práctica non había prácticamente competencia, todos os hotéis acababan vendendo as habitacións en Booking e tendo que soportar esa comisión tan alta. A reclamación conxunta na que traballa o bufete CSS Abogados busca que os hotéis recuperen entre o 35% e o 50% das comisións pagadas desde 2006 ata 2024. Pero por outro lado, que a futuro que o mercado teña unha competencia efectiva que permita reducir os porcentaxes de comisións, como dicía antes, como pasa, por exemplo, nos Estados Unidos. Estados Unidos o entorno é de 7-8%, en outros países, Japón tamén ten algo parecido, estes porcentaxes. En Europa, sin embargo, estamos no 18%, é moito máis elevado. A demanda colectiva española prepárase coordinadamente coas accións iniciadas en Europa da man da Asociación OTREC, da que forma parte a Confederación Española de Hotéis e Aloxamentos Turísticos. Europa quere teléfonos móviles máis duradeiros e fáciles de reparar. Para iso, impulsa novas leis que obriguen os fabricantes a subir responsabilidades. O obxectivo, a aforrar nos custos aos consumidores e reducir a montaña de lixo electrónico. Dende Bruxelas, ten máis datos María Calvo. Si, cando o noso smartphone cruza a barreira dos 2 anos de vida, xa sabemos que empezan os problemas. A batería xa non dura tanto, os conectores de carga poden fallar, ou o sistema xa non soporta tantas actualizacións. E é aí cando pensamos que é máis doado mercar un móvil novo que arranxalo. E nun caixón amoreamos dispositivos e dispositivos. Pois ben, Europa agora quere mudar isto e abre a porta a unha nova xeración de teléfonos duradeiros, reparables e máis sostibles. Así, os fabricantes teñen que garantir repostos durante varios anos, facer baterías máis resistentes e, ademais, tamén sistemas con actualizacións de software durante prazos máis longos e tamén unha maior transparencia hacia o usuario no momento no que merca o seu teléfono móvil, saber claramente a súa vida útil. Unha nova normativa coa que a Comisión Europea busca tamén frear a obsolescencia programada. A norma europea vai implicar cambios importantes no xeito de fabricar teléfonos móviles. O obxectivo é que se poidan reparar as partes que fallan para alongar a vida útil do dispositivo. Y eso supone obligaciones
para los fabricantes, que tienen que tener piezas a disposición de los consumidores y además facilitar en la fabricación de estos dispositivos su reparación. Agora, cando detectamos un fallo no móvil, é bastante común que o técnico nos indique que custa máis o arranxo cun terminal novo, e os máis dos problemas xorden cando remata a garantía legal. Chega un momento no que as baterías, sobre todo, o primeiro que comeza a fallar. A mí ponme sempre falta de almacenamiento. Me ha fallado la cámara, me ha dejado de ir en el almacenamiento. Bueno, fallos nas baterías ou que van lentecéndose. E mercar un terminal novo non só implica un gasto pro consumidor. Para o medio ambiente, mas para o bolsillo de cada un. Sí. Cualquier cosa que sea no comprar un producto nuevo y reducir el consumismo me parece perfecto. Bruxelas aprobou o regulamento do ecodeseño que dará paso a unha xeración de teléfonos máis sostibles. Que fomentar unha economía circular en una Unión Europea que no es rica precisamente en materias primas para la fabricación de este tipo de dispositivos. Por eso se ha regulado a través de una directiva que pronto se transpondrá en España el derecho a reparar. Ademais, os dispositivos terán etiquetas en que se informe sobre cuestións como a eficiencia enerxética, a duración da batería, a resistencia a caídas ou a facilidade de reparación. O ciberataque que sufriron varios aeroportos europeos segue afectando de xeito especialmente grave o de Bruxelas, onde foron cancelados nas últimas horas máis de 60 voos. A situación nos aeroportos españois é de normalidade, agás nas conexións cos aeroportos de Berlín e o de Bruxelas. O aeroporto de Bruxelas segue sufrindo este domingo as alteracións do tráfico aéreo ocasionadas polo ciberataque que sufriu o venres e que tamén afectou as pistas de Berlín e a de Heathrow en Londres. En Bruxelas as operacións de embarque e facturación están sendo realizadas manualmente xa que os piratas sabotearon os servicios da empresa que fai estes traballos en boa parte de Europa. A situación obrigou a cancelar ata o momento 44 voos de saída e 28 de chegada, a máis de provocar moitísimos atrasos en Bruxelas. Polo momento, ninguén concreta cando poderán recuperar a normalidade. Tamén ten problemas para recuperar a operatividade o aeroporto de Berlín e en menor medida o de Londres, onde incrementaron notablemente o número de persoas que atenden aos viaxeiros. En España, a AENA informa de que todos os nosos aeroportos funcionan sen problemas, aínda que si houbo algunhas cancelacións e atrasos en voos de conexión entre Bruxelas e Madrid e Barcelona. O presidente do Goberno confía nun goberno do Partido Socialista máis aló de 2027. Dixo na tradicional Festa da Rosa organizada polo PSC tras unha semana intensa, marcada polas ameazas de Junts de acabar ca legislatura. Sen referencias á polémica desatada nos últimos días cas pulseiras antimaltrato, Sánchez presumiu da súa xestión estes últimos anos e volveu sinalar a necesidade dun novo modelo de financiamento autonómico. Hay que reconocer también que a España y a Cataluña le sientan, pero que muy bien, estos 7 años de gobierno de coalición progresista. Que queremos una nueva financiación autonómica, como dice Salvadorilla, para fortalecer el estado del bienestar. Mentres, o Partido Popular acusa o Goberno de non xestionar nada durante estes anos. Os populares falan ademais de inacción ante o problema das pulseiras antimaltrato. Entre decembro de 2023 e marzo de 2024 rexistráronse erros como a perda de acceso á localización dos agresores. A iniciativa dos populares ao Senado abordará este martes unha sesión monográfica sobre esta cuestión. Estamos ante un gobierno que se autodenomina, y digo bien claro, se autodenomina feminista, pero en el que vemos que las mujeres son abandonadas. La respuesta no puede ser el silencio. Hay aproximadamente 5.000 personas, 5.000 mujeres que se pueden ver afectadas por esta situación. Y además de exigir responsabilidades, también debemos exigir respuestas, soluciones, porque estas mujeres están en situación de inseguridad e incertidumbre ante su día a día. A este tema tamén se referiu a voceira nacional do BNG. Nunha entrevista na Radio Galega, Ana Pontón evitou pedir a dimisión da ministra de Igualdade, Ana Redondo, polos erros nas pulseiras que protexen as vítimas de malos tratos. Pontón di que hai que ser cautos e pide que o Goberno garanta os recursos para que as mulleres estean protegidas.
Hai que ter a máxima cautela e garantizarlle ás mulleres todos os medios e todos os recursos, e o Goberno ten que dar explicacións, e en todo caso tamén creo que en Galiza temos deficiencias importantes en todo o que ten que ver co sistema de protección. Asturias e Cantabria autorizan a caza do lobo. Desta forma, os gobernos das dúas rexións escoitan as peticións dos gandeiros, que piden un control sobre o lobo porque aseguran que as indemnizacións polos ataques que sofre o seu gando non lles compensa, nin económicamente, nin na súa moral. A Dirección de Espazos Naturais e Fauna da Xunta de Castela e León apunta que en 2024 os ataques medraron nun 11% respecto ao 2023. Algúnas asociacións ecoloxistas xa anunciaron que recorrerán aos tribunais, xa que aseguran que esta decisión é ilegal. E numerosa presenza policial hoxe nas cidades das murallas polo derbi entre o Racing de Ferrol e o Deportivo de Lugo. Así, cos furgóns policiais e axentes vendo pasar os xareiros do Racing. Camiñan tranquilamente hacia o que será unha tarde de fútbol galego. Mañá luns comeza a campaña de inmunización fronte ao virus respiratorio sincitial co obxectivo de previr as hospitalizacións nos lactantes. A Xunta iniciou este 2023 esta vacinación, o que permitiu reducir as hospitalizacións en máis do 90% nos nenos e nenas inmunizadas. Por un lado, inmunizaránse a todos aqueles nenos e nenas nados a partir dese 22 de setembro no seu propio hospital de referencia nas primeiras 24 e 48 horas tras o nacemento. Ademais, tamén serán inmunizados todos aqueles nenos e nenas menores de 6 meses, é dicir, nados dende o 1 de abril de 2025, que serán convocados no seu hospital de referencia a partir do 29 de setembro. E se queren mudar algún moble na casa, teñen que achegarse á Estrada. Ali van a topar todo tipo de mobiliario e a distintos prezos. Celébrase a edición número 37 da Feira do Moble de Galicia. Hoxe, última oportunidade de André Otero para mercar algo. Sí, efectivamente, David, hoxe é o último día para acudir aquí a esta Feira do Moble de Galicia que se celebra no recinto feiral da Estrada, que hoxe, o último día, manterá as súas portas abertas ata as 8 da tarde-noite. Os asistentes que veñan hoxe aquí poderán atopar, como dicías, todo tipo de mobiliario doméstico para o salón, para as habitacións, para os baños, para as cociñas e tamén iluminación e decoración, como dicías, de todo o rango de prezos. Esta feira, que xa é todo un referente do sector do moble, ao celebrarse dende 1986, está destinada ao público xeral, a que ven aquí hoxe no propio día a comprar os móviles e tamén a coñecer as novidades para mercalas a curto prazo, pero tamén para os empresarios que aproveitan aquí estas xornadas para fortalecer a súa rede de contactos. Está a correr ben, há muita xente que vem e nova que muitas vezes nem sabe que nós estamos aqui em Galícia há 21 anos xa. Nós temos tendas em Padrão, em Ponte de Sessures e na Picaranha, que também pertence a Padrão, então a gente muitas vezes não sabe, então este sítio é o ideal para fazer-nos notar. Atualmente é como tudo, isto baixou um pouco, mas nós temos sempre ganas de vir, porque se não vendemos, se não vimos, ninguém nos conoce. Porque nos gusta mucho el tema de la decoración y los muebles y venimos un poco pues ver lo que hay y ver si encontramos alguna cosa que nos guste. A Televisión de Galicia, esta casa, retransmite en directo esta tarde unha das probas de vela máis importantes do panorama internacional. A última etapa da regata Le Solitaire du Fígaro, parte de Vigo, que se posiciona como sede de grandes acontecementos náuticos. Xoan Pereira. Si Vigo volve vivir o ambiente das grandes regatas internacionais 20 anos despois da Volvo Ocean Race, acollendo o final e saída da etapa desta proba tan dura en que os patróns fan a navegación totalmente sós. A dársena de Portocultura acolle os postos de gastronomía e actividades vinculados a este evento. Os 34 barcos participantes chegaron o venres e esta tarde partirán para completar a terceira e última tirada, máis de 600 millas ata Normandía. A partir das 4 cortas o tráfico en toda a zona portuaria en previsión dunha gran asistencia de público para presenciar este espectáculo náutico. Un mosaico de bandeiras e mastros pinta de cores as augas do peirao de Transatlánticos. Vigo é a única parada en España desta prestixiosa regata. A estampa dunha trintena de impoñentes veleiros de competición chama a atención dos transeúntes. Home, isto é un espectáculo que é digno de mirar, non? O sea, isto solamente se mira poucas veces na vida dun... Non sei canto se repetirá, pero vamos, é un espectáculo digno de mirar. Con barcos pequenos, como poden facer toda
toda a volta ao mundo, sen prácticamente, creo que únicamente o día, 2 comunicacións, que para min é un espectáculo. Nos encontramos hoy día con esta sorpresa de la regata, me parece un moi buen ambiente e felices mientras se haga deporte. Os participantes chegaron o venres logo dunha dura etapa dende Francia. A proba ten unha exigencia física importante xa que apenas dormen durante os 4 ou 5 días de travesía. Aproveitaron a estancia para descansar, así que pouco tempo tiveron para disfrutar da cidade. Octopus, yes, pulpo, octopus. It was very short because the weather on the last leg was not good to be here in time. But yes, very good time, sunny. And I hope to back in holidays. A Televisión de Galicia vai retransmitir en directo o evento da man do compañeiro Tomás Alonso, que lembra o último gran evento náutico que acollou o Porto Vigués. 20 anos que estuvimos aquí naquela Volvo Ocean Race, neste peirao dos transatlánticos, aquel foi evento a nivel mundial. Esta é unha regata na que prima máis, creo que, a cabeza e o coñecemento dos navegantes. A partir das 5 da tarde está prevista a saída dende Punta Lagoa. O tráfico marítimo pecharase durante as manobras. Logo de varias viradas polo interior da ría, sairán pola boca norte cara a Normandía. E imos ata agora ata Sarria, onde ali esta mañá tivo lugar a concentración de coches clásicos, un evento no que participaron uns 140 automóviles fabricados entre 1922 e 1995. Estes Citroën dos anos 20 son algúns dos modelos máis antigos da concentración. Iker é o propietario deste 5HP. Es de 1922 y bueno, lo encontré en Madrid. Llevaba muchos años guardado, 40 años en un garaje sin arrancar y conseguimos ponerlo a andar de nuevo. Iker pertence ao Club Clásicos de Sarria, unha asociación formada por uns 100 amantes deste tipo de automóviles que foron os organizadores da concentración. Es una afición para mí muy bonita porque aparte de darte buenas amistades en las que compartes una afición, bueno, es como volver al pasado, digamos. Chama a atención este 1400 do ano 53, o primeiro modelo que sacou a SEAT, ou este Amilcar. Este é un coche de 1925 que mercou o meu abuelo para meu pai. Meu pai andivo nel toda a vida hasta que xa comprou un coche moderno e agora restaurei eu para andar con el. Que tal está? Moi ben, perfecto. Na concentración fíxoselle unha homenaxe a Eduardo Barreiros, que foi o Henry Ford español, tiña 25.000 empleados na fábrica e traemos un pouco os Dodges, hai un camión, un Dodge, hai un Anomag Barreiros e hai unha carroceta Barreiros, todo que se fixo na fábrica del que era paisano noso. Estamos empeñados en seguir e continuar e que non se olvide o legado que deixou. A concentración continuou cunha ruta turística por Sarria e Samos. Esta fin de semana Paradela convértese nun punto de referencia para os amantes das dúas rodas. O Concello lucense acolle a 24ª edición dunha concentración mototurística que desta volta conta ca presenza de máis de 200 participantes. Paseniñamente van chegando os participantes na concentración de Paradela. Durante anos este encontro pechaba o calendario de reunións de motoristas. Con 24 edicións é unha das máis antigas de Lugo. Empezamos como Motoclub Mouchos e bueno, empezamos a facer unha concentración, empezamos por sendo 15 ou 20 personas, tivemos épocas de ser 600 personas, agora entre que foi a pandemia, eso baixamos, debemos estar hoxe aquí escritos sobre 200 personas. Afeccionados ás motos de toda España participan neste encontro no Concello lucense de Paradela. Conocemos mucha gente ya de aquí de la parte del norte y cojo vacaciones y nos venimos a pasar las vacaciones por aquí, a visitar a los amigos. Salimos de la monotonía de toda a semana del trabajo, despejamos la mente. O día non axuda moito, pero bueno, estamos ben. O importante é a compañía. Confesan os máis veteranos que esta concentración destaca polo seu ambiente familiar. Un pode ser banqueiro, outro pode ser andar con un camión e ao final xuntámonos todos e aquí nin hai banqueiros, nin hai camioneros, nin hai agricultores, somos moteros. Son de Ourense, empecé porque meu marido era máis aficionado e ao final acabei comprando moto. A de Paradela é que é pequeniña, é moi familiar, coñecémonos todos. Eu veño todos os anos aquí e de arredor. Fun máis lexos, pero agora xa non.
porque os anos xa tiran un pouquiño. Cantos anos ten? 80. Como afeccionados a Estrada que son, nada mellor que rodar por ela en boa compañía. Este domingo varios lugares de Galicia celebran a última romaría do verán. Hoxe é San Mateo, día da festa grande en parroquias como Vilouchada, no concello coruñés de Trazo. A xornada comezou con misas, segue con romaría e rematará ca música de grupos tradicionais e orquestras. Entre os romeiros estivo este ano o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Cadaleitos, cirios e mortallas saíron á rúa na Pobra do Caramiñal nunha procesión na que se celebran as segundas oportunidades da vida. E o momento máis solemne das festas en que os fieis agradecen a intervención do Nazareno por telos librado dunha grave doenza. Iria Soengas. A procesión votiva das mortallas volveu ser multitudinaria, unha solemne celebración da vida en que se empregan símbolos da morte como os cirios, as mortallas ou os cadaleitos. Os ofrecidos procesionan co hábito mortuorio xunto a cadaleitos baleiros que simbolizan a morte que puidaron evitar. Queren deste xeito agradecerlle ao Nazareno a súa mediación para se recuperar. É unha tradición que se remonta ao século XV que lle valeu a declaración de festa de interese turístico de Galicia. Mantense dende hai séculos, pero este ano hai algunha novidade. Por vez primeira vai haber un grupo de mulleres que porten o Nazareno durante un treito da procesión. A devoción toma as rúas da Pobra na procesión do Nazareno. Os ofrecidos saen con hábito mortuorio xunto aos cadaleitos baleiros que simbolizan que estiveron ás portas da morte e agora agradecen a mediación do Nazareno para fuxir dela. É unha procesión de moita vida, non é de morte, é de moita vida. Eso te lo que levar dentro. Eu xa de toda a vida, xa fun en algunha que outra ocasión xa co hábito. Esta vez, por primeira vez, vou co ataúd, porque xa estuve, como che digo, na UCI, estuve bastante grave. Pero o Nazareno como que axuda e nos está axudando, entonces eu quero seguir cumplindo con esta ofrenda. Nada, como ofrecín porque me amputaron o pé esquerdo pola diabetes. A orixe da procesión pérdese na historia. Temos que remontarnos ao século XV para atopar mencións á lenda protagonizada polo rexedor Juan de Liñares. E non lle daban xa esperanza de vida, de feito, encargara o seu cadaleito para enterrarse. E como viña este tempo do Nazareno, pois el tiña 4 reos para executar. Dixo, se a mí me perdonas a vida, eu, o meu ataúde, pois van os 5 reos e perdónolles a vida. E entonces foi así, perdonoulle a vida e el fixo unha procesión desde onde vivía hasta a igrexa. Pola tarde continúa a festa na Pobra con actuacións musicais que van rematar na verbena a cargo da Orquestra Panorama. En O Porriño, o Parque Infantil está sendo este domingo unha pista de danza urbana. O Festival Summerson Jam 2025 trae a Galicia un combate de bailaríns onde un xurado profesional, experto en hip hop, escollerá o nome das mellores parellas. Raquel Gandoy. Aínda que hoxe en día mesmo os bailaríns de formación clásica se inspiren nas danzas urbanas, a primeira foi o breakdance no Bronx neoyorquino, o hip hop segue basándose na improvisación. Como sucede coa música jazz, esta é unha danza libre e as competicións, as batallas, percorren o mundo enteiro. Este domingo, Porriño celebra a súa nun parque, o lugar natural para unha disciplina tan dos 70 e tan moderna o tempo. Lindsay Badness, unha bailarina famosa en batallas lexendarias internacionais cunha visión única do underground, será parte do xurado esta tarde, pero esta mañá competiron os principiantes, maiormente nenos e adolescentes. Dun lado, o DJ Walid, que ten unha carreira sólida internacional neste tipo de competicións. El encárgase de poñer o hip hop e o house sen un guión coñecido para os bailaríns. No es una sesión en la cual yo vengo a poner mi música y que la gente disfrute, no. Al final, como dije antes, el papel principal son los bailarines y yo vengo a intentar darles todo lo posible para que ellos acaben disfrutando y siendo ellos mismos. Doutro lado, o segundo pilar desta Summerson Jam, o xurado internacional formado polo ruso Boy Vladi, a madrileña Sara Herrera e Rick Índigo de Barcelona.
importante la musicalidad, que estés bien en la música, cómo conectas con la música, la fluidez que tienes en tu movimiento, la técnica, la creatividad, cómo juegas y también cómo enganchas a la gente en general, ¿no? Cómo llevas eso, que la gente conecte en tu mundo, que es lo más importante y difícil también en el baile. E finalmente os participantes que se enfrentan en parella contra outras parellas. E moitos, hoxe aquí, queren ser bailaríns profesionais. Gústame tanto o baile, hip hop, jazz, que quero ser bailarina profesional. Vivir de esto. Claro. Me siento también libre, me siento como si fuese yo misma. Si puedo, voy a intentar vivir de ello. De baile me encanta, me parece que es una manera también de expresarse. Nesta quenda da mañá, a dos principiantes non estivo Lindsay Badness, a celebridade do hip hop, que á tarde xulgara aos participantes das categorías de avanzados e de alto nivel. E hoxe é día de celebración na Limia. En Rairiz de Veiga acollen unha nova edición da Romaría da Saínza e o seu popular combate de mouros e cristiáns. Imos ver quen gañou, Laura Álvarez. Dá un escarmento como nunca o tivera. Sí, unha festa declarada de interese turístico galego que vai camiño xa dos 185 anos de historia. Contan que foi a mediados do século XIX cando comezou a celebrarse o famoso ataque, o combate de moros e cristiáns. Naceu da promesa que fixo un crego en terras africanas a Virxe da Mercé cando se viu en perigo de morte. Dende aquela nunca deixou de celebrarse, salvo nos anos da Guerra Civil. A día doxe, milleiros de persoas acheganse para ver de preto unha loita na que a verdade non hai sorpresas, na que malia acabar ano tras ano do mesmo xeito, con esa vitoria dos cristiáns consiga sempre enganchar o público. Dende o Concello traballan xa para que a festa sexa declarada de interese turístico nacional. Vamos logo, que comeza a batalla. Grazas, Laura. 3 e 2 minutos, imos ver que teñen preparados os compañeiros da Hora Galega. Moi boas, María. Moi boas, que tal, compañeiros? Pois hoxe na Hora Galega falaremos do Alzheimer, porque ademais hoxe é o Día Mundial desta enfermidade, así que teremos datos, coñeceremos como levamos a memoria os galegos e tamén historias dos coidadores dos enfermos, tantas veces invisibles. E agora que comeza a época dos catarros, buscamos o termómetro pola casa, que igual leva 6 meses guardado, e ao probalo parece que eso non funciona. Esta é unha sensación habitual, por iso hoxe aprendemos a como usalos e sobre todo a como elexilos correctamente. E por suposto, non podíamos faltar na romería da Virxe dos Milagres en Amil Moraña. De seguida, a partir das 7:30, aquí, con vos, no Hora Galega. Estaremos pendentes, grazas, María. A rede de apoio que se pode ter entre a veciñanza funciona naqueles lugares onde a xente permanece toda unha vida, pero cando un se muda só a un barrio novo, como pode ser, por exemplo, o Novo Mesoiro na Coruña, crear comunidade pode volverse complicado. Hoxe acompañamos a unha agrupación de persoas, a maioría maiores de 60 anos, que de non coñecérense pasaron a compartir afeccións, cafés e moito cariño entre eles. Son as 10 da mañá e arredor dunha mesa comparten o café máis dunha dúcia de veciñas e veciños do barrio do Novo Mesoiro. Case todos se coñeceron nas clases do centro cívico, pero a rede foi medrando e desde hai 4 anos comparten moito máis que as horas de ximnasia. A impulsora desta comunidade foi Mercedes. Yo vine a vivir al barrio hace 14 años y vivía sola y entonces conocí a una vecina que también vivía sola, nos intercambiamos los teléfonos para ser de apoyo porque al vivir sola, si te tiene que venir un hijo o un familiar de otro lado de Marma, siempre tienes que tirar de un vecino y entonces empezamos a hacer una cadena. E esa cadea unida por un grupo de WhatsApp foise facendo máis grande, con xente como Maite ou como Manuel. Cando empezamos a falar vimos que hai unha carencia tremenda cas persoas que xa temos unha idade. E, ademais, al ser novo este barrio, as persoas da nosa idade viñemos aquí de novo, co que non tiñamos raíces, non tiñamos xente, non coñecíamos a ninguén. Estábamos un pouco, pois, un entorno moi pechado. Acabo de separar, de estar vivindo 4 personas na miña casa, quedeime solo con unha cadeliña que tamén é miña vida. E, bueno, conocer a toda esta xente para min foi o mellor que me puido pasar nestes momentos da miña vida. Gracias a eles, pois, teño a alegría que teño hoxe en día. Si non, pois, estaría encerrado na casa, solo. Nos hacen estar sociabilizados. Toda esta gente no se conocía de nada.
y ahora saben su nombre, saben su vida, se dan cariño, se dan abrazos, no sé cómo explicártelo, es una riqueza que tenemos. Agora chega xente incluso de outros barrios, por iso demandan un local onde poder xuntárense, convivir unhas horas e preparar as próximas actividades que xa teñen en mente. Ata aquí este telexornal. Antes de marchar, darlle as grazas porque onte este informativo fixo unha cota de pantalla de máis dun 15%. Moitas grazas por estar aí. Xa saben, información sempre actualizada minuto a minuto na nosa páxina web g24.gal. E agora non marchen, que veñen os deportes con Irene e en xogo está o Celta. Sí, está agora mesmo o encontro de Vallecas no tempo de descanso sen goles entre o Celta e o Rayo Vallecano. E no tempo de deportes repasaremos tamén os números do Deportivo neste comezo de temporada. Uns minutos e estamos con todo.